Os cerqueiros celebran a aparición de xurelo, os barcos botaron ata 400 caixas deste peixe azul e hai esperanzas de que a especie siga chegando pola costa da comarca. A actividade pesqueira está a ser constante no mar que baña a comarca. Os cerqueiros non só están a capturar sardiña, senón que tamén comezaron a pescar xurelo logo de que a especie aparecera por a zona. Botaron hasta 400 caixas os barcos de xurelos. Hubo un barco tamén que colleu 1000 caixas, pero peixe mezclado con bogas e xurelo máis grande e máis pequeno, pero xa se ve unha expectativa de que vai atracar o xurelo. Vai atracar porque aquí dos poucos barcos que hai, se máis barcos houbera, máis barcos iban a botar xurelos. Ademais está a ser xurelo de tamaño grande. É un xurelo de 5 ou 6 en kilo, pouco, despois o máximo é de 2 en kilo, e despois a mezcla, bogas e algún cabalón. Ademais deste xurelo que comeza a aparecer, a captura de sardiña pola zona e a costeira de anchoa no Cantábrico noroeste están a dar a vida ao sector. Pode aquí continuar a costera moi boa tamén. Se agora veñen os xurelos e cas sardiñas que temos, pódese defender a flota. A flota pódese ir defendendo. Ahora mismo, o peixe non baixou, o que dixemos aí atrás, non baixou ningún día dun euro. Cando o ano pasado estábamos vendendo a 30, a 20, a 50 céntimos, a 80 céntimos, a maior parte das veces. Ahora non baixou, a 1,40 €, a 1,50 €. Aí en Ribeira véndese mellor que aquí. Sei por qué. Estase vendendo a 2 euros, a 1,80 €, peixe, e aquí sempre máis barato. O único problema que están a ter os profesionais é o prezo, xa que os topes si se están a capturar todos os días. E agora, ao viron estes xurelos, xa a xente xa colle moito máis ánimo debido a que esperemos que veñan os xurelos que sempre veñen a partir do mes de abril. Sempre atracan a partir do mes de abril. Nestas fechas últimas, non, nestas fechas de atrás, este maio e antes, nunca foi de moito xurelo. Pero a partir do mes de abril é cando empezaban a atracar os xurelos. Vese, vense. E espera que pouco a pouco aparezan máis para poder garantir a actividade da flota.